Bueno, estamos con Julio, presidente do Club de Remo de Chapela. Contanos un pouco, como foi a organización desta regata? Bueno, esta é unha regata que vimos facendo xa uns anos. Antes tiñamos bandeira, agora por bandeira Memorial Paco Fenosa. Foi un dos antigos diretores ou presidente do club. E, bueno, agora por o tema económico non son bandeira, pero seguimos facendo esta regata, que é unha forma de que os equipos poidan ir demostrando durante o inverno e facer un pouco, quitar un pouco da anatomía de estar todos os días o tema de entrenamientos, pues bueno, unha forma de vender tamén como van funcionando os equipos e temos xa a costumbre, lo vamos creo que a décimo primeira, xa me olvidei, pero décima primeira, non? Décima primeira bandeira e, por lo tanto, bueno, seguimos con ela, é unha forma de ir traballando, de ir hacia adiante, como se dice. Atopaste vos con algún problema de última hora, algún inconveniente? Bueno, algún sempre aparece, algún barco que se apunta despois non aparece, outros que se apuntan a última hora, sempre pasar las listas sempre un poquinho máis complicado e non las podes hasta a última hora non podes estar a la lista de participantes, pero bueno, moi contento, unha gran participación e o resto sin ningún tipo de problemas perfectamente. Bueno, este ano partides na Liga A, foi un pouco, imagínome que de sorpresa no club, como tomastes? Bueno, sorpresa sí, unha sorpresa, nosotros estamos na Liga B, no ano pasado habíamos partido os playoffs, non habíamos conseguido entrar, pero ao cambiar a Liga 12 pois nos deu esa posibilidad de remar na Liga A e vamos moi contentos e con moita ilusión para poder manterse aí e estar entre os mellor clasificados posibles. Bueno, unha pregunta así un pouco que non sei se me querrás responder, pero que obxectivos tedes ou que crees que acadaredes neste ano na? Bueno, o obxectivo sempre hai que marcar. O obxectivo é seguir na Liga, indiscutiblemente, non o descenso. Que vai pasar? Bueno, é unha incógnita porque non se sabe para o ano que ven, se vai haber 12, se vai haber 8 e como vamos a quedar. Por lo tanto, é un tema, pero o obxectivo é manterse na Liga. Bueno, falasme un pouco do tema de posibles arrastres polos número de participantes, non? De cara á tempada 2017. Crees que a Liga Galega de Traiñeiras seguirá crecendo ou pensas que se estabilizará aquí neste número de embarcacións? Eu creo que vai seguir crecendo. Eu creo que hai traballando ben a canteira, hai moitos clubs como Cabo, como incluso Chapela, están salindo clubs como Vise da Guía, que está traballando ben na canteira, están habiendo clubs que están traballando e eu creo que vai seguir crecendo. De feito, bueno, que ven, eu creo que vamos ser os mismos ou incluso Esperemos que así sexa. Bueno, xa por último, para acabar, en canto a categoría feminina, tendes xa algo cerrado, podes te aventurar ou todavía non podes dar nada por sentado? Aventurar, o que che diga vai ser unha aventura, indiscutiblemente. A ilusión é moi grande. De feito, como sabemos, ou se está por aí publicado, acabamos de comprar unha traiña nova, porque é unha forma de podemos intentar seguir co equipo femenino. A ilusión a temos, agora vai ver se somos capaces, non temos rameiras suficientes para sacar o barco, intentaremos buscar algunhas por outros clubs, andamos comentando, buscando algunhas por aí, e a ilusión é intentarlo, e vamos con toda a ilusión e vamos a intentar con todas as forzas conseguir a traída femenina. Perfecto. Pois moitas gracias, Julio, polo teu tempo e polas túas palabras. Gracias a vosotros e moita sorte.